Pois ven dende que eu era moi pequeno, cando fun para Barosa con 9 anos, empecé a entrenar ali. Bueno, como me tiraba moito, era moi rápido e tal, pois os compañeros empezaron a chamar gato, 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 e dende aquela, pois quedoume o mote ese, e aquí no Celta empezoume a chamar, porque lo sabía, pois Dani Abalo, que é de Vilagarcía, entón aquí empezouse a tamén a chamarme todo o mundo, e bueno, evidentemente pois é un mote que me gusta e levo dende eso, dende que case empecé a xogar ao fútbol. No colexio xa xogaba torneos co colexio, entre destes torneos que hai entre colexios cando tes 6, 7 anos, e sempre xoguei de porteiro, e a verdade é que dende moi pequeno empecé a ser porteiro xa. Éramos unha familia grande, onde eu sempre viví na casa de meus avós. Eu era quizás dos primos que éramos moitos, era o máis cativo, entón sempre xogábamos ali na miña casa, que viñan os fin de semana todos os primos, e me dicían, mentico, ti o pequeno, pois para a portería, para que non molestes, e mira, pois quizás gracias a eles, pois estou disfrutando de algo que ao final que vivo dele, non? Sí, moitas veces. Creo que a maioría dos partidos que xoguei foi en campo de terra. Creo que o sintético de herba natural pois case non o toquei sendo cativo. Nas categorías inferiores xa xogan máis en sintético e xa tamén incluso en herba natural, non? Pero bueno, sí que, bueno, da miña xeración, incluso un pouco máis novos, sí que sei de compañeiros e de algúns que sí que saben o que é xogar un campo de terra. Sí, creo que é algo pois que lembrarás para sempre, que agora case está no olvido, non, dos nenos. É un paso pois moi importante para que este club siga crecendo, non? Creo que é fundamental pois unha cidade deportiva nova para todo o celtismo e para todo a canteira, non, digamos, para que se siga formando e se sigan chegando eses xogadores ao primeiro equipo. Creo que é fundamental non facer unha cidade deportiva nova con máis espacio, con máis amplitude, con máis comodidade para todos. Non hai que esquecerse, estou aí, intento estar sempre, intento vir un día a semana, estou con eles aquí, e bueno, xa me coñecen e intento ser cercanos con eles. Outro día tocoume ese traballo específico con porteiros, e o único que quería resaltarlles que soubesen que unha posición diferente a todos, que somos especiais e que somos o único xogador pois que pode coller o balón ca man, entón hai que aproveitar eso e hai que disfrutar deso. Digamos que sempre fun un xogador normal, que non chamaba a atención, non? Que nunca fora, sí que fun ca selección de Pontevedra un par de veces cando era levín, pero despois ca selección de Galicia, ca selección española, hasta que fun sub-19, que fun a 2 adestramentos, nunca fora, non, con ninguna selección. Entón, pois, bueno, sempre digo, non, a veces non fai falta que vais ca selección para poder chegar á primeira división, e, bueno, espero que isto tamén, pois, os nenos o teñan en conta, que non sempre o que máis destaca cando é máis cativo, pois, ao final é o que sempre chega, non? O saber que tes que traballar día a día, que tes que adestrar, que tes que facerlle caso aos teus adestradores do que che din, e intentar pois facer no campo o que che piden, creo que ese é fundamental, non? O traballo, a constancia, o día a día, e o tratar de superarse, non? Somos un posto específico que ten un adestrador específico, o sea, todo é especial en base a un porteiro, non? E creo que nestes últimos anos estáse especializando, estáse vendo que é necesario, non? Que nos staffs técnicos, nos corpos técnicos, pois haxa un adestrador de porteiros, porque o porteiro para min é unha peza fundamental en un equipo, entón creo que o día a día pois tes que vivilo con esa ilusión, con esa intensidade de que estás adestrando pois algo diferente aos restos dos teus compañeiros. Entón creo que eso tamén é o lado bonito de ser porteiro.
É curioso e bonito ao mesmo tempo, non? Porque ao final somos dous, bueno, a veces tres, e sube o do filial, e tes que competir con el, axudarlle a que el mellore e el axudarche a que ti mellores. Entón creo que é fundamental que haxa unha boa sintonía, que haxa un bo ambiente de traballo e que ao final nos axudemos entre nós, non? E creo que eso aquí, dende fai moitos anos existe, seguirá existindo, para min é fundamental para que tanto eu como neste caso Rubén, o meu compañeiro, pois, traballemos día a día e melloremos cada día, non? Que de cada compañeiro que teño intento sempre aprender algo. Creo que cada compañeiro sempre ten unha virtude diferente á túa e intentas pois coller esa virtude e intentar pois mellorala ti nos teus aspectos e tiven a sorte e a fortuna de ter grandes compañeros comigo e creo que de moitos deles, da maioría, pois fun collendo algo que ao final é moi importante eso. El confía en nós, confía nos outros deporteiros, evidentemente sempre nos dá a súa opinión, pero o que sí que podemos ter é que nos entenda máis, non? A hora de moitas accións e de moitas cousas que poden suceder nun campo, porque el entendo que é ser porteiro, ademais foi un gran porteiro e sabe, non? Ao final entendes máis cando foches e tes a experiencia nunha posición específica como o porteiro, pois ao final sempre acabas entendendo máis a esa persoa e esa posición. Sí, espero, como dix ti, cando sea un futuro moi lexano, pois eu levo dende que era moi pequeno, non, vinculado ao fútbol, eu levo dentro, eu amo esta profesión, este deporte, entón pois sí que me gustaría. De feito estoume formando como adestrador, formeime como adestrador de porteiros, entón pois sí que me faría ilusión, pois incluso ser adestrador de porteiros ou en algún momento ser adestrador, pero agora, se che digo a verdade, gustaríame ser adestrador en principio de nenos, non? Que me chama máis a atención por eso, non? Porque son como esponxas e porque collen as cousas e están sempre atentos, non? Nestes últimos anos, pois a verdade é que estamos poñendo en complicacións, saben que somos un equipo pois incómodo, que sempre lle pon as cousas moi difíciles, e a verdade é que este último partido foi unha pena, non conseguir os 3 puntos, porque creo que en canto a ocasións e en canto a xogo, pois creo que fomos unha vez máis superiores a eles, pero bueno, o fútbol ten estas cousas, non sempre gana o mellor, nin o que ten máis ocasións, e bueno, eu creo que este é o camiño a seguir, non? Unha das cousas que nos falta esta tempada, non? O ter un pouco máis de regularidade para poder estar nesas posicións de Europa, porque ao final é o que necesitas, non? Porque os equipos que están aí arriba, pois evidentemente teñen que ter unha maior regularidade para poder optar a esas posicións europeas, non? Acabamos de entender a nosa regularidade e intentamos que non sucede, evidentemente. Bueno, esperemos que este sábado pois poidamos gañar e seguir tendo opcións, non, para esas posicións de Europa. Temos un partido moi cercano contra outro rival moi duro, moi difícil como Valencia, que está facendo unha gran campaña e, bueno, a xente ten ganas, non? Ten ganas de que chegue ese partido, de gañar e de sumar esos 3 puntos que nos manteñan con esa ilusión e con esas gañas como queremos, non? Diante da nosa afección, que creo que levamos moito tempo sen perder, e creo que tamén eles merecen que o equipo pois o dé todo e pelexe hasta o último minuto, non? Por esas opcións de entrar en Europa. A verdade é que sí, non? Que están demostrando, non? O gran traballo que se fai aquí na Madroa e, bueno, que hai grandes xogadores que triunfan aquí no Celta e que triunfan tamén fora do Celta, non? Eu desexo o mellor a partir entre o sábado, non? Con Rodrigo coinciden aquí, non cheguei a xogar con el, con Santi sí, un gran xogador, pero, bueno, xa digo, desexo o mellor a partir do sábado, non?